E aí, pessoal, beleza? Voltamos. Nós aqui de novo para mais um Não Te Digo Nada, sempre com a ajuda dos nossos professores, Paulo Miraz, de Ordes, e José Manuel Barbosa, de Ourense. Barbosa, você ainda está em Ourense ou está em Jinsu? Estou agora mesmo em Sinso, Ah, beleza. Está em Ourense, de certa forma está em mas Ourense, né? Ourense, a região de Ourense. Sim, exato. Bom, galera, dúvidas que eu sempre tenho a respeito da nossa língua comum. Bom, as últimas perguntas que eu faço para os professores são de uma ordem mais histórica e geográfica. A primeira seria: a Galiza, como entidade, como reino, ela foi anexada no século XV. E a segunda é se nesse reino de toda a Ibéria, incluindo Portugal, nesse mundo ibérico, perdão, só há 3 ou 4 países. Avante, Barbosa, que é a tua especialidade. Bom, a ver, eh, a primeira pregunta era que se foi anexada a Galiza no século XV, non? A Uhum. Galiza nunca foi anexada. Bom, foi anexada na época dos visigodos, cando de Visildo conquistou a Galicia sueva. Aí sí houve unha anexación, aí sí houve. Mas estamos a falar de épocas máis próximas á actualidade, non? A Galicia non foi nunca anexada. A Galicia foi a que iniciou o proceso de reunificación da Península Ibérica en favor do cristianismo. Quer dizer, foi quen comezou aquela mal chamada reconquista, non? Uhum. Uhum. Entón, aí houve un proxecto político, mas ese proxecto político incluía tamén a Castela. Foi Castela que, nun momento determinado, se independizou e unha vez independente apañou o poder porque anexou a súa vez Toledo e ambas, Castela con Toledo e Galicia con León, acabaron nunha unión dinástica. Esa unión dinástica evidentemente non é unha anexación, é unha unión. Mas dentro desa unión houve dous poderes políticos confrontados, dúas nobresas que se confrontaron por un proxecto nacional en concorrencia. Al final gañou o proxecto nacional castellano. Mas a Galiza non foi nunca anexada. Sempre fez parte dun poder político mas cun proxecto nacional diferente do castellano. Si o proxecto galego chega a triunfar, probablemente hoxe en Murcia ou en Andalucía estean a falar galego, e non como é hoxe Sim, que na Coruña pues falan castellano. Mas sim. estive todo dentro dun mesmo proxecto final político de ampliación do cristianismo a toda a Península Ibérica. Non foi anexada, non. Houve eso, luitas nobiliares nas que unha nobreza conseguiu poder coa outra. Ok, ok. Perfeito. E a segunda pregunta, non sei se Paulo quer dizer antes. E a segunda, xa nem lembro ben. É assim, é uma dúvida que paira se na Península Ibérica há 3 ou 4 países, nações, ou se há Pronto, mais. unha cousa é o Porque que haxa. uns vão dizer que é Portugal, Espanha, Andorra. Outros vão dizer que vão incluir Granada. Mas é só isso? Eu penso que, independentemente do que se diga ou se escreva, os povos de alguna forma acabarán determinando o camiño que queren eles facer, o que queren seguir, e neste caso eu penso que xa se ven algunhas vontades por partes de certos países de manter unha independencia a respecto do que hoxe se considera o Estado español, vexas o caso máis visual, non, de Cataluña, que xa pois está a pasar por certas represóns e certas problemáticas porque non lle queren permitir esa independencia que les queren, ou mesmo xa tamén indicios na Andalucía, e é certo que existe un nacionalismo andaluz que tamén quer a súa independencia. Logo tamén há un vasco, e tamén há un galego, e posiblemente aparezan máis outros, porque cando un Estado está conformado e determinado a se manter unido pola forza,
das políticas unificadoras e esas políticas non están a funcionar, pois, nalgún momento, iso acabará explodindo de alguna forma, en forma, pois, xa, como en anteriores casos de outras repúblicas, e, pois, esa explosión causará esa división en diversas partes, en diversas futuras nacionalidades, quizá, quen sabe, e aí están, pois, entre elas as nazóns históricas coñecidas, non? Que serían, pois, a Galiza, ou Cataluña, etcétera, etcétera. Entón, eu, por menos, é así como vexo. Non sei o que acha Barbosa. Sí, a ver, é habitual confundir o termo Estado co termo nación. É moito habitual. O Estado é unha entidade política. Evidentemente, dun punto de vista político, hai 4 territorios estatais dentro da Península Ibérica. Portugal é un, España é outro, Andorra é outro e Gibraltar é outro. Entón, hai 4 territorios estatais. Ora, outra cousa é a nación dun punto de vista da consciencia nacional, non? Que non ten nada a ver coa constitución dun Estado. Sí, sí, sí. Eso temos a verlo partindo de dúas bases. Un criterio que atende a unhas realidades obxectivas nas que se encontra a psicoloxía, a lingua, a forma de entender a vida, pues, entón aí podemos mesmo incluso pensar que hai tantas entidades nacionais como linguas. As linguas determinan bastante a identidade de un pobo, non? Podemos falar dun territorio catalán que vai desde o Rosellón até quase Murcia, incluindo as Illas Baleares, incluindo Cataluña, Valencia e Baleares. Podemos falar dun País Vasco ou Escolerría, que ocupan as 3 provincias vascas máis Navarra, máis territorio en França, e podemos entender que tamén a Galiza podría ser, mas a dúbida sería se estar incluída ou non estar incluída dentro de Portugal, mas hai 4 linguas, a outra sería o castellano con todos os seus territorios incluídos. Ora, ese é unha das bases para facer o criterio de que é unha nación. Mas hai un segundo criterio que é a vontade dos nacionais de quereren ser nación. Como dixo Paulo, Cataluña ten toda a vontade de ser unha nación. No País Vasco tamén hai unha forza moito poderosa de se constituíren en nación, e Galicia é o terceiro territorio dentro da Península Ibérica que ten vontade de constituirse en nación, non tan poderosa tal vez como na Cataluña e no País Vasco, tal vez neses países porque hai un poder político tamén consolidado que favorece tamén a consciencia catalá e vasca, mas tamén é un milagre que na Galiza, habendo un poder político como que haxa quase un cuarto dos galegos que se consideran nación. Se houvese un poder político galego, ese 25% de galegos probablemente subiría moito máis do que nos entendemos. Sí, sí. É certo tamén que o Estado español ten empregado moitos máis esforzos en apagar a Galiza de forma máis sutil do que en apagar vascos e cataláns. Se iso é así, é porque realmente os galegos temos familia no exterior e temos un contexto lingüístico e un contexto histórico que nos pode facer ter unha consciencia moito maior da que se nos supón. Non? Hai un mundo lusófono, hai un mundo tal vez céltico nas Illas Británicas que nos dá unha forza adicional. Entón, hai máis. Probablemente, no sur da Península Ibérica, aquela Al-Ándalus musulmana convertida hoxe nunha Andalucía española e cristá tamén teña algo de ser. E no interior, pois tamén haxa unha Castela que tamén teña moito de ser. Mas son as consciencias, afinal, as que constituen a realidade nacional dun territorio determinado, dun estado determinado. Bom, pessoal, espero que vocês tenham aprendido como eu aprendi hoje, tá? Mais uma vez, meu obrigado aos professores Paulo Mirais e José Manuel Barbosa, que estão sempre aqui para nos ajudar nesses episódios que cada vez vão melhorando, vão evoluindo no Não Te Digo Nada. Uma parceria que está dando certo, galegos e brasileiros. Quem sabe a gente volta a botar aqui também portugueses para também ajudar a nos unirmos mais. E espero vocês no próximo episódio. Valeu, galera! Ok, valeu. Valeu.